Ola, que tal? Comezamos o capítulo número 68 de Recuncho Gamer Podcast. Que tal, como andades? Ide pasando por aquí xa directos no twitch.tv Recuncho Gamer. Tamén, pois, a xente que estedes xa no diferido no YouTube, Spotify e iVox. Como sempre podedes vernos, tamén podedes coitarnos. Intentamos que xa co que transmitimos coas nosas verbas e sabedoría oral, pois podedes disfrutar do programa, pero ás veces pois alguna cousa que vendo pois tamén aporta. Por exemplo, aquí está sabendo un pouco, aporta tamén da miña habitación, pero non imos a iso, imos a xa dar paso a Lara, que di, este señor que debía estar peor, non sei por que veño aquí. Moi boas, Lara. Moi boas. Pois nada, se vimos a falar de cans, pero eu no colo teño a miña gata, non sei que lle parecerá moi ben este podcast. Bueno, pero isto hai que facer un clásico irmanamento. We are the wall, we are the mascots. Ou, bueno, igual somos nos mascotas deles, que eso tamén, para os gatos por lo menos. Eu esa sensación é que teño sempre, pero... Xa temos, sí. En fin, pasarán cousas por aquí. Eso foi un sinal de unha cousa pixelar. Pregunta a Farún, que bueno, que xa está xente entrando por aquí. Pregunta a Farún: haberá outro especial de gatos? Home, sí. Que pasa que xa falamos nos indies do Stray, entón imos deixalo reposar pa tempada 5 ou 6, pa 6 incluso, eu creo que xa hai que esperar pa programa 666, porque a veces é un pouco o demo. Que non é o demo, de momento, é Sara Gurriel, que está moi boas. Hola, moi boas, que tal? Moi ben, estou moi emocionada porque me encantan os cadeliños. Sería Terú, pero non se pode polo de agora. Isto queda soñar. Sí, eu xa vou ser de un pouco polo opinión. Eu son un team gatos e os cans pois vou nos levando, pero bueno, mellor que fai uns anos, pero non me digas, o sea, eres team gatos e facemos primeiro de os perritos. Sí, no, porque xa ven sendo houve aquí unha serie xa de directos en Recuncho Game que xa era o gato propiamente o que tomaba o control. Que de feito, mini mención, que outro día saímos en TikTok un TikTok que sonaba con unha música así de uns violins así en conflito. Era un gato que estaba pousado nun piano. E digo, esto xa vimos nos directos de Recuncho. Mentre xogábamos ao Resident Evil, efectivamente, entropía que tempo, que subía o teclado e metía a banda sonora do Resident Evil así improvisada. Ai, en fin, xa recordaron máis cosas. O que temos que recordar é que estes podcasts pois chegan agora ca axuda da xente de Alita Comics. Xa sabedes, a familia de tendas de banda deseñada, anime, máis cosas como videoxogos, merchandising vario, que tedes en diversos puntos da provincia de Coruña. Entre eles, pois dúas tendas no que ven sendo a Coruña, que é en Rúa Dorzán 94 e a Avenida Fisterra 99, e logo tedelos tamén en Santiago en Rúa Nova de Abaixo número 2. Así que tamén pasade por aí por Alita Comics e agradecemos unha semana máis que anden por aquí, pois iso, que apoiando o Recuncho. E se pasades por ali, decides, mira, vamos aquí de parte de Recuncho tamén, que vimos e tal. Así que si quedas ben con todo o mundo, que cousa, non hai outra cousa peor na vida que quedar mal. Entón, para que queres quedar mal? Pois nos quedaríamos mal se hoxe non nos apoiáramos tamén en todas as mensaxes que xa nos podes ir deixando no Twitch, que xa Farún estivo facendo os deberes aí. Isto como cando, sabes, que hai 5 minutos entre clase e clase e estás facendo os deberes que non che deu tempo, pois Farún empezou aí a facer todo. E tamén temos máis comentarios que houve aí no TikTok. Bueno, no TikTok non houve comentarios sobre o tema. No Instagram, iso no Twitter non, porque non preguntamos, esta semana foi así. Pero bueno, temos aí material no Instagram que imos intentar organizarlo en varios tipos de aparicións de cans, o sea, varias formas de aparecer. Corrobora Farún que exactamente eso que está acontecendo con sus comentarios. Así que, dito cal, retiramos sintonía. Vou facer como se fose isto radio, así como que hai un técnico aí no outro lado que fai baixa a música, e realmente son eu co rato co outra man. Maxia de Twitch. E agora veña, imos poñer música, mira, concretamente dun dos primeiros xogos dos que imos falar. Así que, dentro... Maravilla. Primeira vez que escoito esta sintonía, pero xa nos contará agora Sara nada. Para situar o podcast de hoxe, por que percorridos vai ir, todo canino. Imos comezar primeiro con simuladores ou, digamos, que cans de eles,
retrato realista do que se pode facer con eles ou facer simulacións con eles, explicado así. Logo falaremos de cans acompañantes. Despois falaremos de cans antropomorfizados, ou seja, bueno, eso, xa un xénero un pouco máis fantástico. E logo xa iremos con máis así, que cans que son inimigos, que algunhas veces pois non é culpa deles, non que vai con eles, ou como decía Jessica Rabbit, era, non? Non é culpa miña, foi de que me dibuixou. Pois neste caso de que nos programou. Pero comezamos co que era xa o máis clásico e claro que tocaba hoxe. De feito, Neumático nos dicía por aí os do Nintendogs, o S tamén nos decía está claro que o Nintendogs era para amantes dos animais, ela di que o mellor era Shiba Inu. Non sei se Sara Gurdiel coincides con estas duras declaracións. Pois veredes, eu teño as miñas opinións. A ver, Shiba Inu penso que foi unha das edicións de Nintendogs, pero que eu recorde non saiu aquí. As que saíron en Europa foron Nintendogs Chihuahua, Nintendogs Labrador e Nintendogs, isto aprendín a pronuncialo, Dachshunds, que é o tekel, o cadelo salchicha. Para min o mellor foi o Chihuahua, obviamente. entendinche Dark Souls directamente. Dark Souls, efectivamente, será o seguinte que yo mencionaba. pero será un ramo. Pero non habrá cans en Dark Souls ou algo parecido. Sí. Creo que sí que hai, sí. Sí. Pero imos aos beneficios. Vou ir poñendo xa cousas de cans para que isto suba de likes e demais. Estamos vendo... Ai, sí, por favor. Estamos vendo a un chihuahua. Porque ya está frotando, ¿no? Bueno, sí. Hay que quererlo por todos lados, Iago. Sí. Efectivamente. Pues sí, no ven sendo o Q. Sí. Chihuahuiña de pelo curto, había varias variedades. É dicir, bueno, nos xogos de Nintendo había varias razas de cans. Dentro de cada raza había variedades de color ou de longitude do pelo, entón había pois moitísimas estéticas de canciño que podías ter. En canto a funcionalidade eran o mesmo, cada un tiña como un poquinho a súa personalidade, pero no apartado estético había moita variedade, pero non afectaba o gameplay, por así dicilo. Eu tiña precisamente, xo de pelo curto, era o meu mellor can, ensineille de todo, era o mellor nos concursos de obediencia e non se me ocorre outra cousa que chamarlle Pepe. Non me preguntades por qué. Non había ningún Pepe na miña vida, tío. Pero sí. Entón, contextualizar primeiro, eso, Nintendogs é unha serie de xogos saídos para Nintendo DS a partir de 2006, pode ser que cando, bueno, estou dando cifras. 2006 ou 2005, non estou segura. Bueno, Nintendo DS, iso, para situar. Miña pregunta é, había algún obxectivo? Había así como fases para ir cumplindo ou era, tes aquí o can, non hai fin? Fases en sí non había, pero sí que podías ir progresando no adestramento dos canciños, porque, bueno, o teu obxectivo sería conseguir diñeiro e conseguir que os cans estean no cumio do que un pode conseguir cos cans, que tes a maior puntuación nos concursos de lanzamento de frisbee, nos concursos de axilidade e nos concursos de obediencia, que eran os máis complicados porque son os que xogabas co micrófono. Bueno, todos sabemos como funcionaba o micrófono da DS. Entón, non é que houvese fases nin cousas que acadar, pero sí que tiñas como cousas que se ian desbloqueando en base ao diñeiro que ti tiñas, como tamén os fondos do teu estudio, non? Podías modificar o interior da casa, podías mercar certos obxectos que ao mellor eran máis caros. Eu sei que o xogo tiña unha funcionalidade que era os teus puntos de entrenador. Ti eras como un entrenador, entón, con cada cousa que lle ensinabas ao can, incluso con cada vez que o acariciabas, ti gañabas unha serie de puntos. Pois eu teño os puntos máximos e levei un pouco unha decepción, porque non pasou nada. Só teño como 999.999 puntos, e xa está. E pon que son a maestra canina, e xa está. Pero bueno, sí.
pouco tal. Pero a verdade é que dá moito xogo, os cadelos son riquiñísimos, e hai unha morea para elixir. Teño aquí a lista das razas que hai que vou logo narrar. Vale. Bueno, e tamén dependendo da edición de xogo que ti teñas, aparecían no principio unhas razas ou outras. Logo podías desbloquealas todas, pero coas que empezabas diferían en canto a edición. E son o Tekel ou o cadelo salchicha, Chihuahua, o Labrador, o Carlino, o Yorkshire, que son estes cadeliños que lles poñen o chicho. Tamén temos o Shih Tzu, que tamén é un destes cadeliños que lles ponen o chicho, pero máis achatado. O Pinscher, o Cavalier King Charles Spaniel, o Caniche, o Beagle, o Labrador de Shetland, o Schnauzer, que é este cadelo que ten como a barba e cellas, que parece un home velliño. Temos o típico Golden Retriever, o Boxer, o Corgi, que agora está moi de moda, Husky, pastor alemán, o Shiba, que mencionaran antes, e o Dálmata. E xa está. E non me pidas máis. Non. Que os parece? Eu o que me parece que vendo isto agora e sabendo que Nintendo xa se lanzou o terreo de teléfonos, está perdendo cartos. Digo porque, bueno, a DS pois non é tan doado de conseguir agora como era cando saiu o xogo, pero isto é un xogo que para smartphones é que Nintendo xa non teñen que mellorar os gráficos porque ten o seu encanto xa e demais, non sei. Vamos con unha pregunta seria que tamén me afagou, que di por aquí Farún, que di que se os cans non morrían como se foran tamagotchis. Pregunta seria, porque senón Pois, traumita. como podemos inferir por ser un xogo de Nintendo, non, os cadeliños non morrían, daba igual que pasaras anos en darlles de comer ou de beber. O máximo que pasaba, que o real, ao final non pasaba, é unha cousa que se menciona no propio xogo que din, bueno, ti cando vas dar paseos cos cans, pois te atopas outros donos de cadeliños, entón xogan, e mentres os donos che contan algo. Pois un deles contábache que se levabas moito tempo sen darlle de comer, sen prestarlle atención aos cans, que os cans podían escapar. Entón ti pensabas, pois vaiseme escapar o can, que levo moito sen... Nada, nin morren, nin escapan, eu non sei que fai ese texto no videoxogo, porque non é verdade que escapan, en ningún momento, ou seja, é todo safe, non podes perder. O máximo que te pode pasar neste xogo é que aparece o can con pulgas. Que horror. No, é un xogo de como feeling good, non? Non Sí. podes perder, non pasa nada. Todo ben. Claro, a miña dúbida, Nintendo DS tiña isto de tamén de que se recoñecen unhas DS con outras que vais pola rúa, non? Ou non me acordo como se chama isto, Street Pass ou unha cousa así, non me acordo como se chama. Street Pass é para Nintendo 3DS e 2DS, Pass pero 3DS. Coa Nintendo DS normal podías te conectar con outros xogadores e o que facías era ter como unha cita, pero para que xogaran os cans entre sí, entón pois interactuabas cos dous cans ao mesmo tempo como a segundos cans fose teu. Vale. Tamén podías enviarlle pois un regaliño a outro xogador. Normalmente a xente se conectaba para intercambiarse regalos de obxectos que non había na outra edición, porque outra cousa que hai de diferencia entre unha edición e outra é que hai algúns obxectos moi específicos que non están. Pouco máis. É un pouco como o tema dos Pokémon. Hai os Pokémon que están na edición rubí, outros na zafiro. Pois se tes o Chihuahua, pois tes un card de Bowser, e se tes o do Tekel, pois tes o card de Peach. Isto é verídico. Clásico. E nada, estamos vendo aí, certifica a miña idea de que os chihuahuas son gatos, realmente, porque había un chihuahua que estaba respondendo a loumiños como estes. Pois nada, un xogo... Eu teño que dicir que eu estaba traballando na tenda de videoxogos cando foi o apoxeo deste xogo e, mima, vendíanse, era unha cousa brutal aquilo. E agora revéndense que unha cousa Pois non, agora non compredes, adoptades, xa sabedes. Por favor, é importante. Imos ir, claro, hoxe temos moito xogo, así que, bueno, estos hai que par máis, que son os greatest dogs. Tamén había un xogo parello a isto, que era o de adoptar humanos, que era o Sims, e que chegou a ter, pois, tamén unha expansión que se chama Los Sims 2,
mascotas. Isto é certo, non? Está como dixen, porque son así. Sí. En TV Wonder, sí. Dai ti, sabe que ben. Vamos aí o Doulle, Sims doulle. 2 Pets. Pois nos Sims 2, igual que podías facer humanos, podías facer cans de calqueira raza, aí sen que non había diferencia ninguna. O que pasa é que pois, se poñías uns colores ou outros, ou alargaballe o morro, ou facíalo paticorto, é dicir, pois, igual que os Sims humanos. O que facía moita xente que agora me dou conta de que ten todo o sentido do mundo é converter un can, por exemplo, nun, non sei, modificaban o aspecto para que parecese outro animal. Entón, pois, tiñas como varios animais. Eu vin mofetas ou mapaches, todo feito como co motor de creador de ou ben cans ou ben gatos, non me acordo moi ben que era. Pero si, a verdade é que a creatividade da xente voou porque, obviamente, estaba moi limitado o comportamento dos cans e dos gatos. E a estética tamén, claro. A pesar de ter un creador moi completiño, pero sí. Cando xogabas os Sims 2 mascotas, o que facías era igual que coidabas os humanos, coidabas os cans. Non podías controlalos porque, son animais, non podías darlle ordes, pero podías facer que os teus Sims interactuaran con eles, podías entrenalos. Os cans e os gatos tamén podían ter traballos, tamén os viñan a recoller en coche á casa, e chegaban a casa e traían cartos. Estás escoitando, Freya? Verdad, hai que ver. Unha nini. Ostras, pero... Claro. Ai, mira, non trouxen o xogo do gato can, pero claro, porque tamén é gato, entón non toca. Pero hai xogo de gato can, lembrade, que isto acordoume porque está pensando en gatos que se comportan como cans e cans como gatos, igual tamén podían facer iso aí no editor. Neste caso creo que sí que morrían, non? Mira, no de Advance tamén meteron aí o... Pois, sí, morrían. Este xa non se cortaba. Porque xa os Sims. Salvo na versión de Game Boy Advance porque era Nintendo, entón, sí, tamén. Así que tampouco. Vais. Queres engadir alguma cousiña máis deste ou... No, iso é todo. Damos de tal. Tamén, segundo do que imos comentando por aquí, según xogaches que des comentar unha anécdota ou cousa que tiñas co xogo, tiñades aí un can que se chamaba Misifu ou o que fose, tamén comentádelo. Cífaro, que morre un humano, vale, pero un can. Iso é imperdonable. En fin. Imos con este, que non me deu tempo a buscar moito, imos xa tamén ir intercalando algún comentario público segundo as temáticas que imos tratando. Deixámonos aquí o noso compañeiro de Ouque Iván Iglesias, que nos dixo que aínda me lembro dun xogo da PlayStation 2 que era como un simulador de can que seguías os cheiros e tal. Que eu de primeiras digo, o Okami. O sea, eu pensei o Okami, digo, o simulador de can, o Okami igual non era. No, pero eu creo que se refire a o Dog's Life, que era un xogo que se chamaba Dog's Life. Entón, imos ver un pouco imaxes del. Eso, simulador de can. Bueno, estamos vendo unha escena así con gráficos prerenderizados. Pero bueno, estabas aí con un can. Non sei ata que punto podías escoller, neste caso, pois, customizalo, que tipo de cores, estética, raza, ademais. Acórdome de ter visto este xogo nun anuncio hai unha morea de tempo e dicir que xogo máis chulo, quero xogalo, e nunca máis escoite falar del. E agora é cando o topo. Podías facer de todo, era chulísimo. E a personaxe principal sempre era este can, non podías modificalo. Sempre este. Sí, aparte na portada estou vendo que sai. Concretamente, a ver, veñemos contextualizar aquí os datos. Se o Firefox me quero fazer caso. Levou candidaturas de BAFTA daquel ano, xogo de 2003, desenvolvido por Frontier Developments. O sea, que é un xogo europeo que é exclusivo de PlayStation 2, non tivo versión para outras consolas nin PC. Efectivamente, neste caso ves un pouco máis tarde que no vídeo que pois tiñas como unha cheirovisión, tiñas como un punto de vista en primeira persoa, entón vías os cheiros, cambiaban un pouco as cores, entón podías ver os cheiros como se fosen así como fumes de cores distintos, de amarelo, demais. Me que cada cor representaba un tipo de olor distinto. Entón, nada, eran así como minixogos tamén metidos no propio xogo. Recordamos, chamase Dog's Life e está en PlayStation 2.
bueno, isto imagino que é un pouco tipo dos Sims. No que pasa neste caso é que manexas propiamente o can, e naquilo vai aparecendo por aí algún, non sei se é un gato ou un chihuahua. É un chihuahua. Te digo que están animados como gatos. É que a mí non me fastidia, en fin. Un saúdo a todos os chihuahuas que nos estén vendo. E creo que ata aquí por lo menos de simuladores. Non sei se tes algún comentario, se os ocorre algún máis destos que sexan un pouco simuladores de vida que aparecen cans por aí e demais. Bueno, podo aportar que, ademais do Nintendo, saiu o Nintendo máis Cats. Cats. Que, bueno, é non é exactamente igual, non é simplemente engadir gatos, os gráficos son moi diferentes, pois xa era para outra consola, era para Nintendo 3DS, entón, bueno. Pero sí, non tivo tanto éxito como o primeiro, Pillaron as animacións do Chihuahua e xa tean para os gatos. Nunca se fixo tanto bullying contra os Chihuahuas como en fin, pechamos o primeiro apartado de videoxogos así un pouco de simulador de vida nos que aparecen cans. E imos agora con eses cans que nos axudan en videoxogos de diversas formas e aparicións. Así que imos ir primeiro co Fable 2, Lara. Quen anda aí? Quen ladra aí? Pois, Fable 2 é un xogo que saiu para Xbox 360 lá no 2008, é un xogo de rol, e ao principio do xogo, que tindas un neno, atopas a un can que está sendo acosado e sálvalo, e pouco despois o can reaparece para salvarche a ti e acaba convertíndose no teu compañeiro por o resto da aventura, vai sempre contigo. É un personaxe de soporte, ti non podes controlar en ningún momento, pero, por exemplo, o Fable ten unha cousa que é buscar tesouros. Entón o can detecta onde están enterrados os tesouros, tes unha pala aí para ir excavando, detecta onde están e avísache onde tes que excavar. E nos combates tamén ten unha función de asistencia, tamén ataca aos inimigos cando están débiles, pode derribalos, bueno, está aí botándoche unha man. E outra cousa moi graciosa do Fable, pois é que no Fable tes que tomar decisións que son boas ou malas, e según o camiño que elixas o teu aspecto físico vai cambiando. O can cambia en consecuencia. Tamén, vale. Tamén. Entón é bastante gracioso porque cando eres malo, o teu aspecto físico é moi terrorífico porque salenche cornos, pode ter a pel vermella e tal, e o can volvese cada vez máis escuro e empezan a ver ya os ollos vermellos, tamén dá moito medo, e incluso a súa personalidade é máis agresiva, a xente reacciona ao redor tenlle medo. Entonces é unha cousa así moi chamativa. E apareceu despois o Fable, tivo un DLC no que había máis razas de cans, porque en principio tiñas un can estándar e despois meteron razas de cans que eran dálmata, husky e un can tipo sabueso, así destes de caza. Era moi guai, a verdade, te lo can contigo. Chulo, pinta super ben. E nada, iso, apretamos para agradecer a Pinguille pola raid que nos acaba de facer. E nada, iso. O Fable 2, non sei se está nos Game Pass ou rescatou. Sendo 360, imagino que hai posibilidade de xogalo a día de hoxe con sistemas de Xbox. Creo que sí, que non. De feito, creo que andaban por aí facendo unha remasterización tanto do 1 como deste, entón debe de estar accesible. Para min o mellor Fable de todos, sin ningún dúda. O 2. Pois nada, queda aí anotado. Claro, falabas aí dos que se volvían así máis malos, que logo nos leva a cans inimigos que podemos tratarlo, pero sí que o que comentas, a historia de que está en apuro, salvao e despois devolve do salvamento, pasa tamén, por exemplo, no Resident Evil 4, que hai tamén é un lobo, máis ben, bueno, é un can da zona, é que non sei, o Resident Evil 4 nunca está claro onde é. Paco Fox dicía, eso é Galicia, non, eso debe ser bosques por aí polo Pirineos. En fin, pero iso tamén pasaba iso, salvábalo dunha trampa para osos, imagino, e logo aparece aí nun xefe para axudarte, que tamén aparece no remake. Imos cos seguintes xogos que tamén trae cans e mandamos un saúdo a Rita, aí neste, pero seguro que tamén falaría deste, que é o Dragon Age Origins, que tamén temos can.
Tamén temos Can, o Dragon Age Origins, que foi o primeiro que saiu para no 2009, PlayStation 3, Xbox 360. Pois hai no mundo do Dragon Age, que é un mundo de fantasía, hai unha raza de Can que son os Mávaris. Estes cans son algo así como un mastín que vai moito aos gimnasios e cicla, porque son uns tanques. Son cans de guerra, supostamente foi unha raza creada por magos, en fin, hai moito misticismo aí en todos os orixes destes cans, e son extremadamente intelixentes, e además elixen a xente que van a ser os seus compañeiros fiéis. E nun momento dado, pois, un destes cans elíxete a ti e aparece no xogo como a posibilidade de collelo para o teu grupo e convertirse nun personaxe do teu grupo. Dos meus preferidos, a verdade. E, ademais, eso de pues, ser un membro do grupo que podes utilizar como calquer outro, ten pues, tamén opcións de mellorar, cambios que en lugar de ser armadura son pues, collares e pinturas de guerra para o can, pero convírtese un pouco no alivio cómico do grupo. Pois o Dragon Age é un xogo que fai moito hincapé nas relacións entre os teus compañeiros. Hai un montón de momentos en que eso, comparten pois eso, ratos persoais en que están falando uns cos outros e tal, e o can convértese pois eso, no alivio cómico, porque todos son coñas con el. Tes personaxes que non o soportan, pero ainda así están falando con el, danlle comida e chuches e o que queiran, e outros que pois que lle contan a súa vida ao can. En fin, eso convértese nun alivio cómico un pouco así do grupo. Está moi ben, pero ademais é un personaxe que físicamente é unha pasada, está moi ben tamén para levar as misións e como compañeiro, así que convírtese aí nun membro especial do equipo, ou para min totalmente. Sí, se andan contando a turra que había tal, e imagino que no, se estives no sin sería un can psicólogo, no que tiene un rayo psicólogo. Un pouco aquí tamén fai de psicólogo, porque eso, hai personaxes que están aí falando con el, contándole sus iras e venidas, entón. Falta que lle paguen. É por aí. Como as desgracias nunca veñen soas, pois hoxe non está John Amil conosco, pero está Farún en modo Jarkan Beans. Sexa, bueno, o que non se lle ocurre a un, Farún e John, se lle ocurre a un, bueno. Imos ir, eu como sempre, traendo cosas fresquiñas. Pois vou falar de unha cousa que hoxe anunciamos o directo cun vídeo aí que estaba revisando un pouco a estantería onde teño os xogos tal, e sinalei un xogo que dixen este non ten cans, a ver, tal o Sonic, ourizos, dinosaurios, xa se para tal. Claro, había o Shadow Dancer, eu dixen, non ten, porque eu mirei un poquinho e non hai. Que pasa? Que eu digo, a mí o Shadow Dancer só non me xogalo e tiña, porque o Shadow Dancer está baseado nun xogo de Sega de recreativas que tivo unha versión para Master System, bueno, o borroso Dancer, chamase agora mismo. Algún día recuperarei o foco, non pasa nada. E isto, pois hai que decir que vamos ver a versión de Mega Drive para que vexades que pinta teña. Isto onde se pon aquí os vídeos. Alguén sabe aquí de realizar os vídeos, tía. Sí, a versión de Mega Drive tiña esta pinta que imos ver agora. Xa vos digo, a de Mega Drive era un pouco, escapaba un pouco da versión de recreativa, tiña fases novas e demais, pero deixámonos aí un ninja na que comeza e vai acompañado, como vedes aí, dun can tirando a lobo, pero bueno, creo que entra en can. E nada, a ver se podemos coitar, porque cada vez con cada ataque el ladra. Bueno, alguén, hai un botón para... Bueno, en fin, pues eso, non o controlas directamente, pero digamos que sí que das aí unha orde para que vaya para diante e demais, e todo isto. Entón, claro, eu xe fun a mirar o de Master System, e se de base o de Master System, pois claro, cousas de os 8 bit, a veces van un pouco máis limitados os xogos. Eu mirei aquí por detrás, digo, bueno, igual mencionarán que hai o can, en que aquí non saia. Non, un dos cambios principais que pasa no xogo de Master System é que pois non hai can. Non hai can. Digamos que te está acompañado. Non, claro, isto se es pobre non podes ter can. Isto é así. Isto, claro, se tes pa 8 bit, non che dá pa os cans. Non podes ter cans, é un pouco unha lei de vida así. Pero claro, xogaban un pouco sucio porque sí que nada máis encender o xogo
hai esta intro. Entón, claro, aquí xogas cas emocións. Claro, empezo o xogo que aparece aí un can con gráficos que dis, wow, isto está moi ben. Arranco o xogo where is the dog? Who let the dogs out? Que aparte non hai can, e creo que só existe como unha maxia. Entón queda como un xogo tipo Shinobi, tipo, bueno, Ninja Gaiden, un pouco desta época, deste estilo, un shooter lateral. Pero non, a versión de Master System pois marchou can, non houbo can. En fin, pois nada, porque quedoume con esta anécdota. Pero bueno, sería outro exemplo de xogos que teñen can, salvo se tes a Master System. Entón, pois non hai cans. De feito, na portada non sai. Aquí, na portada non quitaron, só deixaron aí para a primeira intro porque lles deu aí por sair. Xa está, creo que agora xa se me ve nítido. Aí está, Shadow Dancer para Master System, a Mega Drive. Seguindo con xogos de rol ou de, bueno, variantes de xogos de rol, temos os de estrategia en tempo real, como o tempo real non, perdón, por turnos, como é o Valkyria Chronicles, que é o que nos comenta Lilium en Instagram, que dixo que hai un can que fai de axuda no servizo médico vindo socorrerte no campo, que non me... Claro, iso xoguei o 1, non lembro se estaba o can, que igual sí, pero imagino que nos seguintes, igual cando alguén estaba así inconsciente, pois hai unha personaxe que iba aí para atenderte. Entón, bueno, pois eso, xogos ambientados nunha Segunda Guerra Mundial así con toque de mistura de mitoloxía nórdica, pero tamén con estética moi anime marcada, bueno, unha mezcolanza interesante. E tamén indo RPGs, temos que irnos para o Final Fantasy VIII. Pois no Final Fantasy VIII o personaxe que é Rinoa, Rinoa ten un can que se chama Ángelo. Realmente é Ángela, porque é unha cadela. Bueno, pero bueno. Pero igual en italiano é como Andrea, que Andrea en Italia é... non sei. Pode ser. Bueno, Rinoa, nos Final Fantasy hai unha mecánica que son os límites que funcionan nos combates, que son uns ataques especiais que podes facer. E os de Rinoa están vinculados ca cadela. La pode chamar a cadela e facer diferentes límites que podes ir aprendendo. Empezas con un ataque básico e se vas encontrando unhas revistas polo mundo que se chaman fociños, vas aprendendo vas aprendendo ataques novos. Entonces tes desde pode curar a ti o membros do teu grupo, pode resucitalos, pode volvelos invisibles, pode escarbar no chan para buscar cousas, e despois ten ataques directos contra os inimigos. Pero tremendo suplex, se mandou. Sí, un pressing catch. De feito, non sei se viu xa, hai un que é graciosísimo, que é o Canon Ángelo, que Rinoa ten unha mini ballesta no brazo, e o que fai o can que se lle pon no brazo como se fora un proyectil e sale disparado. Unha cousa moi ridícula. Creo que sí que saiu, Creo que o primeiro, sí. No, bueno, hai algún que comparte un pouco en espírito tamén con Red 13, Nanaki, do Final Fantasy VII, que tamén podemos meterlo nesa... Si, o que pasa é que Red 13 eu sigo dicindo que non sei que se son un can ou un gato, un pouco todo. Aí está. Isto é como Spider-Man, pero en vez de sair tela de araña, sai un can. Básicamente, para que non este vendo, o concepto gráfico sería un pouco este. Seguindo con RPGs, algún de vos xogou Secret of Evermore? No, vale. Neste caso estamos yendo a Super Nintendo, que é o que nos comenta Lorena Amigo, que neste caso teño entendido tamén que acompaña o personaxe principal nas batallas. Neste caso Secret of Evermore ibas a distintas liñas temporais, entón tamén o can adaptabas un pouco a era temporal, entón un pouco o que pasaba co Fable según como era de boa esa persoa. Pois neste caso creo que se ibas, por exemplo, a etapa máis prehistórica, pois era como un cadelo máis asalxado, máis tipo lobo e demais, entón que había como distintas versións. Non sei se logo afectaba a xogabilidade tamén cos movimentos de axuda, non sei se era directamente actuando sobre él ou dando ordes, creo que máis ben un RPG o Secret of Evermore, pero tamén todo agora de moi de memoria. Entón, bueno,
tamén que había aí cans noutra variante RPGs. E xa non no RPG, metido xa no mundo plataformas, temos a Pucci. Ostras, chámase Pucci, que é o can por excelencia dos 90, de vibras dos 90. Que este coñezo ben Sara. Efectivamente, o famoso Pucci. Pois Pucci é un cadeliño que aparece en, penso que todos os xogos da saga de Yoshi's Island, dende a Game Boy ata a 3DS, creo que foi o último xogo que saiu. Ou a Wii U pode ser incluso. En fin, neste caso, Pucci sempre sai como a personaxe que te axuda a pasar fases que non poderías pasar sen el. Aquí vemos porque pode camiñar pola lava, se embiste algún inimigo papa o xa con tocalo, entón serve un pouco como medio de transporte. Ti o abandonas cando xa non te sirve. Esta é a máxima interacción que tes co Pucci en todos os xogos de Yoshi's Island. É moi riquiño, é moi bruto, pero isto é o máximo que chegas, por desgracia, non ten moitísima máis presencia no xogo. Ai. Non che fai caso, non? Digamos que vai el automáticamente ou agarda por ti ou algo, ou el tira pola súa... O que fai é correr na dirección na que ti esteas a mirar. Se non o estás tocando, non vai para ningún lado. O máximo é que que te sigue. Te sigue un pouco se estás moi lonxe. Sí, e abandónalo na lava. Sí, dino Ferún, xuro vos que nunca soupen que aquilo era un can e agora ata ten Pucci de nome. Sí, é que non parece un can, falta unha luz. Sí, é certo que, por exemplo, vendo aquí Sonopixel, podías decir can como podías decirse ser. Un enxendro. Ser fantástico. Sí. Que aparece aí no Yoshi's Story. Que todo isto... bueno, claro, logo aparecen máis xogos tamén, que estamos vendo o de Yoshi's Island... Sí, o... Claro, que sae en toda a saga, entón sae tamén en xogos posteriores. O que non sei se sae en xogos de Super Mario, pero nos de Yoshi's Island, en todos. E sempre fai o mesmo, bueno, a mesma un can que anda pola lava non me cadraba. Bueno, igual que hai can de augas, pois agora can de lava, claro. Tes cada cousa. No Wally's Wall. Mira, espérate, que estamos aquí vendo máis xogos de Yoshi. Aquí non estou vendo agora a aparición, pero bueno, en fin. Por aí andará. Sí, pois igual algún Smash ou algún Mario Kart, algún cameo, seguro que... Mira, eu creo que no circuito de Yoshi's Island sí que sai. Pero que me soa agora no circuito que hubo aí no Mario Kart, un dos últimos, sei. Sí, aí está. Tamén ves a función. Pero mira, eu creo que no circuito Mario Kart de Yoshi Island creo que sí que está por aí, por alguna zona. Por aparte, creo que un circuito para xente que coñece o Yoshi Island que está cheo de referencias a todo o xogo con distintas fases e ambientes. Entón, creo que anda por aí tamén. Pois aquí deixamos de momento. Bueno, que faltamos unha última apunte que nos deixou aquí mentre estaba entrando en clase Farún, que nos di o Never Alone, que... Bueno, non comenta moito máis del, pero imos ver aquí un poquinho Never Alone. Sí, isto de chorar. Isto vai ser... Isto é Ori Will of the Wisps vibes. Nada, neste caso, soname este xogo que está ambientado non sei se no Polo Norte ou na Antártida. Ten pinta Polo Norte, pero tampouco non son un experto aquí. Demais, pois nada, estamos sendo unha personaxe que é esquimal, que vai cun lobo branco, bueno, cadelo branco, non sei se... Digo lobo para que a xente se faga idea de que tipo de apariencia ten, pero bueno, xa un cadelo tirando para lobisome. Este xogo, claro, Never Alone, creo que é un xogo destos tipo puzzle de plataformas, un pouco na estela do Limbo e demais. Si, aparte estamos vendo aquí unha serie física e demais. Non sei exactamente as mecánicas co can como iban, pero bueno, que é un pouco iso de resolver distintos tipos de plataformas. Creo que hai un pouco nesa estética, porque os saltos tampouco son super precisos este xogo, o sea que ten un pintas un pouco máis de
buscar ese tipo de opcións. Nada, temo a pinta telo para Steam e creo que tamén para as consolas da xeración de Play 4 e demais. Que este sempre me ten saído para xogos colaborativos e demais. Bueno, queda aí anotado. Logo temos outra aportación aí dos deberes de Farun que retomaremos logo. Coñeces este xogo? No, pero ten pintaza. Sí, a min, bueno, recomendame moitísimo o Limbo. Se me pos así unha imaxe breve deste xogo, digo, sí, o Limbo, claro. Efectivamente, está baseado tamén en lendas da cultura nativa de Alaska, vale. Estamos polo norte. Sí, eu este teño lío del, pero non cheguei a probar. Que hai tanta cousa a probar. Eu levo unhas semanas de que estrés de canta cousa que hai que probar e que non tô probado. Ainda estou con Super Mario Sunshine, que tamén hai que probar. Pero en fin. Rematado este capítulo de cans que acompañantes e axudantes, que seguramente nos estamos deixando moitos, ao final tamén estamos un pouco cas collas que trouxedes vos, tamén un pouquiño que nos foi correndo hoxe a nós, pero seguramente hai máis. Imos co capítulo cans antropomorfizados. Que é isto? Pois igual que Sonic é un ourizo antropomorfizado, pois Yoshi é un dinossauro antropomorfizado. Bueno, un pouco unha cousa rara, porque así desa peli de Super Mario 2 93, en fin. Pois imos ir cun xogo que se chama Cat Quest 2, que imagino que hai gatos antropomorfizados, pero tamén hai algún can, non é así, Lara? Sí, hai algún can. O Cat Quest 1 era só de gatos e o Cat Quest 2, pois incluímos os cans. Volveron xa Nintendogs, sí. Un pouco, sí. Bueno, pois este xogo saliu en 2019. É un RPG de acción deste 2.5D e desenrolase nun mundo pois de feiticería, espada e tal, na que pois están o reino dos gatos, que Felinia está o dos cans, que é o Imperio Lupus. E dous reis que perderan o seu reino, foron despertados para recuperar os seus reinos dos impostores que van polo mal camiño. Entón, ti tes dous personaxes para xogar, tes o gato e tes o can. Podes xogar en cooperativo con outra persona, pero se xogas ti só, outro personaxe queda controlado por o xogo, por aí a do xogo, pero podes intercambiar en todo momento. Podes ter os personaxes equipados de dúas formas moi distintas. E tes que avanzar pois polo mundo para eso, vencer os usurpadores dos vosos reinos e volver recuperar os reinos e que reina a paz. Está moi ben porque, bueno, estes xogos son super bonitiños, están super cuidados e teñen unhas cousas super simpáticas porque, bueno, teñen moitos xogos de palabras que están moi ben localizados en español, por certo, porque intentan manter os xogos de palabras con cousas de gatos e de cans. E despois son super monos, son super cuchis e son moi divertidos de xogar. E teñen todas as cousas de que os cans e os gatos se levan mal, pois todo ese rollo ben así moi caracterizado no xogo. É super divertido, a mí é un xogo que me encanta, os encantamos dous, e vai salir agora o terceiro, que agora xogamos con piratas, así que, sí, Pirates of the Caribbean, así que... Spons. Así que promete. Además, é que son xogos que se che gusta a fantasía e que están cheos de referencias e son divertidísimos. Teñen un estilo artístico precioso e, vamos, eso, rollo cans e gatos 100%. Moi boa pinta. Está buscando de localización, de momento na Moby Games non aparecen os equipos de localización, pero bueno, está moi guai. Eu cando xoguei chamou má atención eso, que intentaran traducir todos os xogos de palabras e tal, está moi guai. Sí, o sea, eso que seguramente quer decir que non está feito por IA, porque isto saiu onte no directo que falamos, que agora, se buscas xogos de galego, xogos en Steam en galego, saenche 8.000 procuras. Que pasa? Que hai xogos agora que están con traducción automática con IA. Por exemplo, un que ten moi boa pinta, que é un xogo que se chama Pulse, que é en primeira persoa, son como piscinas moi aterrorizantes. Claro, e miras, cantos idiomas ten na lista e pon 103. Só hai unha explicación que teñas tal nivel
de cousas. Entón, claro, ahora están parecendo que hai máis xogos en galego, pero bueno, que galego, por exemplo. Ou que adaptación case a calquer idioma que vaya, salvo que sexa o nativo propio de en crear o xogo. Creo que neste caso tampouco é un xogo que teña moito texto e demais, que entón podes chegar hasta un punto, bueno, en fin, facelo, non facelo, en fin, é un tema, que isto igual tamén facelo con xente máis autorizada ca min, Sara sería unha, pero bueno, con máis xente que podamos falar diso, pois para outra ocasión. De cans antropomorfizados, eu estaba aquí mirando, e claro, é que aquí este é un lobo, pero logo hai outro que un raposo, entón imos ir a terre o furro, e eu quero parar de meter a zoca con estes temas, porque unha vez unha compañeira de clase, unha compañeira de clase que ya se acabou 15 anos, francamente, oye, isto que dicís do furro que mal, non. En fin, creo que está, a ver, tiña aquí neumático tamén que nos dixone vou usar ese comodín de Sara, me saca do tal. Tota Keke, do Animal Crossing. Sería un can antropomorfizado, entraría na categoría. Bueno, a ver, vamos a ir de dúbidas. A ver, é que non ten nada, non ten nin roupa. Bueno, é dicir, en Animal Crossing todos os animais levan roupa ou algo así, este nin roupa, entón dos animais camiña sobre dúas pernas, xa sei quen é. Toca o, bueno, non sei se é un ukelele ou é unha guitarra. Unha guitarra, bueno, polo tamaño. Vale, toca a guitarra, iso é o que ten de antro. É a dúas pernas. Iso sei quen é, sí. A miña esa das incursións no Animal Crossing. Sí. E Canela non é un can? Claro, que tamén é. Canela e Candrés, que é o seu irmán. Ostra, Candrés. É que hai moitísimos cans en Animal Crossing, porque é un tipo. Cando non é John O'Farun, é a xente do Animal Crossing. Moi ben, Candrés. Vale, pois nada, si, no Animal Crossing en xeral, pois sí que aí nos entraría. Agora indo xa un terreo novo. Bueno, isto é unha nova sección que non entra en antropomorfizables tal, pero tamén o recomendar que nos dicía era Marco Sack, que nos decía que no Monster Hunter Rise pois podes tamén montar nalgúns cans e son colegas de teus aventuras. E tamén nos decían xogos que aparecen cans o Breath of the Wild. O que pasa que unha lástima que non podes acaricialos. Pero para saber se un xogo che permite facer iso, hai unha conta que nos sinalaba Lilium, pero que tamén non la comentaba Ángela Triana, que finalmente non puido estar hoxe, que é unha conta de Twitter que creo que tamén ten TikTok, que se chama Can You Pet the Dog, que basicamente podo facerlle caricias, podo darlle aí un mimiño ao can. Entón aí imos facer aquí unha serie de procuras. Entón, por exemplo, buscando isto do... vai a facer iniciar sesión en Twitter. Teño que facer iniciar... Espera un segundo. Que teño que entrar no móvil. No, espérate, isto vai ser... Vamos a facer infraestructura. Entón, iso, que é unha páxina que poder buscar no... Estou aquí procesando como se fai isto. Que teño que facer agora, xa está. No Monster Hunter, pois buscas Can You Pet the Dog e o nome do xogo e máis ou menos podes atopar pois os xogos que sexan. Entón, curiosamente, cando fun a buscar o Monster Hunter, pois tiñamos o caso do que aparecían do Can You Pet the Dog, que era o Okami, que saía cando Okami, que non sabía que estaba aí como un easter egg do Kami. En fin, entón iso, podes buscar aí Can You Pet the Dog? Sí, houve unha actualización e podes tal. Tamén no Monster Hunter Rise, pois tamén hai, ás veces tamén vai por outros animais, mouchos, pois tamén podes. Pero iso tamén, xa este can tamén pode xogar un pouquiño e demais. Tamén este dragón, ou dragón can, creo que bueno, non é montaña rusa, é unha mistura de can e dragón. En fin, varios Monster Hunters e demais. E logo tamén o Dr. Eggman pode acariñar un chao no Sonic Adventure 2. Calquera personaxe xogable pode acariñar un chao, efectivamente. Sí. Porque fai con máis cousas. Entón, por exemplo,
Dinos Risou por aí, Risou. No Undertale, entón, imos buscarse directamente no Undertale para buscar os cans. Ela dicía cans, non Ramia. Entón buscamos Can You Pet the Dog, Undertale, aquí Lasher Dog is barking excitedly. Claro, non atacas. Imagino que no Undertale se vas na rota esta de ser pacífico, pois que dalle aí o rabiño. Non sei se... Sí, mas que vai por aí. Logo se sai máis cansado máis. Que máis temos? Por exemplo, veña, no último, no Baldur's Gate está Scratch, Rasca, que era tamén o que nos recomendaba por aí Dai Wisdom. Veña, Baldur's, vamos buscar Baldur's, a ver que nos hai de cans, así xa solucionamos. Bueno, se esquivo como son os nomes dos xogos, pois tamén queda mellor. Baldur's Gate, que non sei se este Scratch, pero en fin, temos aquí un can. Sí que Scratch pon aquí. Pet him. Live. Cántame un dramático. Podemos aí Entón, o sea, moi útil isto. Se necesitades isto nun xogo, por exemplo, o Zelda que eulle tamén, que creo que no Tears of the Kingdom seguían igual. Creo que houve esa polémica, o Nintendo deixou de gañar cartos outra vez. Claro, neste caso, de veña, que máis xogos? Mira, neste caso, dinos aquí Celia, Can non, pero a porquiña do Wolfenstein 2 de New Colossus Rosa ten o meu amor infinito. Entón imos poñer aquí a Rosa, que xa vin eu antes, que estaba... Creo que se buscamos Wolfenstein, sai primeiro o mono gato, que hai un mono gato. Cousas dos nazis, non preguntedes. Cousas nazis. Hai un mono gato que se pode... Tal, e logo temos aquí a porca rosa, que creo que podes darlle de comer, e tamén pois darlle aí un mimiño, moi ben aí. Coma aí do chan, estás contento, moi ben. E creo que tamén se pode tamén se tes os controis por movimento en plan de VR, tamén pois cas máquinas que teñas aí de metal, pois tamén podes facer aí o mimo. Bueno, en fin, hai moitas cosas. Por curiosidade, busque tamén. Vale, buscamos agora Assassin's Creed. Se busco o Final Fantasy VII Rebirth, poncho dos chocobos, e que hai varias animacións tamén, os chocoviños aí. E pilla aí todas as bochechas. Tamén hai gatos, pero cans creo que non. Acompáñanos un can, pero hai unha misión secundaria dun can, así tamén mencionamos o can, pero creo que non se poden aí facer os mismos no Rebirth. Si que hai un can, que sería Red, que vai un chocobo, que isto tamén. Non miras isto. Isto foi o máis polémico dos trailers, tío. Horrible visión. Estou yo facendo aquí uns spoilers a Lara que, bueno, é como ver correr a Godzilla, por Dios. Sí. Non sei se coñeces o xogo Valiant Hearts, que é destos outros que me pode ter pintaza. Sí, eu non quero xogar a eso porque sempre vou chorar. Pero este con gráficos un pouco máis... iba a decir feos, bueno, máis grises que o Ori ou que o que vimos antes. Precioso Valiant Hearts, dinos por aquí Farún. Iso, que aquí tes tendo que está ambientado na guerra, na segunda será. E tamén eso, podes acaricialo. E de feito, hai un trofeo, un logro relacionado con facer iso, así que tamén, se non me equivoco, é compañeiro, que é Walt, compañeiro do personaxe, sí. Si, apúntanos aí Farún, que é a historia dos cans de médicos da guerra, que tamén xaría un pouco tamén co que pasa no Valkyria Chronicles, que citaba antes por aí Lilium. Outro máis que... Veña, estos teño que buscalos, que non son. No Fallout 4, dinos aquí JPV, que hai un que se chama Albóndega. Coñécelo ese ti, Lara? Coñezo, non xoguei o Fallout, pero sei a historia de Albóndega, que en inglés é dog meat. A verdade é que está moi guai, un pastor alemán que te acompaña aí durante o xogo, e tamén é así o teu compi. Tamén entraría nos de acompañamento. Vimos buscar aquí unha foto. Bueno, non vai sair... Está aí. Sí, un pastor alemán que te pode levar, pode facer un cameo, perdón, unha cameo non, cal é a palabra que estou buscando?
É Midsommar, fai aquí un cosplay de Midsommar. Unha referencia en Midsommar. Efectivamente. Estou aquí todo referencias super lixeiras aquí en Recuncho Game. Aesthetic, Coachella 2012. Ostras, tamén. Sí. Este non lle poñes unha canción da Blur que non cha canta. De Blur que non cha canta. Mira que a letra é moi de cama. Non. Logo está tamén o Diamond Dog do Metal Gear 5 que coido a JPV con cal quedar, que porque vemos tamén é Diamond Dog, espérate, non, claro, Diamond Dog en sí existe como máis cousas na vida, pero en Diamond Dog concreto do Metal Gear 5 pois sería pois un can que ten aí que lle quitaron un ollo ou algo así, un pouco. Pois ten a pinta dos personaxes de Metal Gear. Sí, un pouco Solid Snake en versión can. Versión can. E logo leva por lo menos a mesma roupa casi que algún personaxe femenino, en fin. Aproveitas para meter aí a crítica, xa está. Pum. En fin. Mira, xusto que estaba comentando. que estaba dicindo. En fin, estos son os de JPV. Comenta por aquí que falta chorizo. O can máis famoso do Far Cry 6. É verdad que vino Chorizo. Vino lendo unha cousa sobre o Far Cry dicen, de verdade hai un can que se chama Chorizo, pero sí, en inglés chamase Chorizo tamén. Sí, claro, porque é un show creo que está ambientado en algún país latinoamericano ou en algún país tal. Ai, vai con rodiñas. Oh. Sí. Un can salchicha ou algo así, vai con... Bueno... Sí. No quero facer chistes porque como me ensinou porque son salchicha, pero vai con rodiñas. Sí, efectivamente vai con cadeira aí. Nada, bueno, pues aí está ese. En fin, e agora con esta imaxe, quedamos con esta imaxe que acabamos de quedar. E agora imos falar de cans inimigos. Así que toma tal. Os do Resident Evil, que quen lles mandaba, en fin. Imos ir con un pouco máis de criterio. Imos irnos ao Ralph, Wolf and Sam, que é o que nos trae Sara. Bueno, un deles. Sara, veo aquí enfadada cos cans, no tramo final. A ver, contanos, quen é este can que nos traes? Pois un can que pode darnos unha manlleira que nos enteramos vivos. É do xogo Sheep and Dog ou bueno, Perro e Lobo era o xogo que tiña eu. En este caso o protagonista non é o coyote, aínda que o parece, senón que é Ralph Wolf, que é un lobo, pero o artista é o mesmo, entón é idéntico ao coyote dos Looney Tunes. O sea, non é un Looney Tunes isto. Non é un Looney Tunes. Bueno, é un xogo dos Looney Tunes, quero dicir. Vale. Sí, eso non... Pero esta personaxe principal que ti estás a ver aí ocultándose tras a roca non é o coyote, é Ralph Wolf. Entón, temos o can pastor Sam que está agardando as ovelliñas e ti o que tens que facer é, pois, penso que nesta fase tens que roubarlle unha ou varias. Ali arriba vemos a cariña do Sam que se está a xirar vigilando as ovellas, cando está mirando de frente, cando non podes moverte, non te pode ver, tens que agardar a que estea mirando para outro lado, bueno, en fin. Aquí vemos como robamos é curiosa esa maneira de notificalo, porque ou era ou míralo ti, ou teñas o radar do Metal Gear, pero non miras, é curioso. Pois sí, este xogo como de plataforma, puzzle, non sei como categorizalo. Recórdame moitísimo a outro xogo dos Looney Tunes que era o demonio de Tasmania. Sí, Tough Wonder. Sí, exactamente. E bueno, pois neste caso, sí, temos un can que se nos ve, que non aparece no vídeo, pero se nos pilla, é super estresante porque ti o ves correr cara a ti e ti queres escapar, pero é destes xogos nos que dá igual o rápido que corres, que sempre vai correr máis a outro. Entón, píllate, agárrate polo pescozo e pegache unha leche que Pero vou romper unha lanza no seu favor, eu creo que o malo somos nós. Non, só tratamos de alimentarnos. Bueno, claro, os do Resident Evil tamén, pero... Cada un. Pero igual non os defendo tanto. En fin, claro, todo depende do punto de vista. Tes toda razón. Que máis? Temos en Kirby tamén hai uns cantos por aí. Sí, aparte con xogos de palabras dignos de John Amil tamén.
vou mencionar algúns de Kirby, porque non sei que ten Kirby contra os cans, que os poñen como inimigos. Temos polo menos 3. E vamos mencionar do máis vello ao máis recente. O primeiro que pensei foi o Kanfu, que me encanta ese nome. Kanfu, por favor, é un can! Este é un inimigo que é un mini xefe que aparece ás veces nos mundos e o que fai é pegarche cos non sei se son puños ou orellas, porque son as dúas cousas, pero sí. É un can que é só cara e pés. Sí. Un pouco como Kirby. Moitos inimigos de Kirby. Un pouco E lanza como uns Kirby. kamehamehas, biches. Entón, se ti o Claro. comes e o tragas, adoptas copias a habilidade de loitador. Entón, pois de repente tens unhas habilidades de kung fu da leche. Bueno, isto xa non era un can, Ese era un morcego. outro. Un E saúdo logo, a xente de morcego. o seguinte é Bernard. Bernard, que non Bernard! non é un San Bernardo. É un cadelo deste... Ai, non me acordo a raza, pero é destes que ten como as rastas. É como un cadelo de augas... casi todo mouchado que parece unha fregona. En fin. Pois é un inimigo normal, non é un boss nin nada disto. Penso que este cante dispara. Non me atopei con el, a pesar de que xoguei o xogo de Kirby Triple Deluxe, que é o xogo no que aparece. Vela e o tedes. Isto non é parte do gameplay, isto é un premio. Un trofeo, perdón. Pero é cuchísimo eso. Tens que mallar nel. Sí, volvemos ca mesma dinámica de que caras non extremidades, xa só que ven sendo as mans e pés. Neste caso, cunha pistola trompeta. Non ten sentido, pero é máis fácil de explicarlo. É moi importante o riño de explorador. Efectivamente. Porque, ante Que todo, ten Bernard é un cadeliño moi curioso. Moi curioso. Por último, tamén este é o último Kirby que saiu para Switch, o Forgotten Land, Terra Esquecida, que este chamase Awufi. Awufi, que é pequeñísimo. Este enemigo ten moita presencia no xogo porque sae hasta en cinemáticas nas que se te presentan pois como as mecánicas básicas do xogo. Ti ao principio pensas que son pois NPCs en máis que non teñen pinta de que che vayan facer nada, pero logo de repente, pois, oi, que pasa? Que teñen os olliños así como un pouco enfadados. Entón, pois, preparaste para loitar. Son o inimigo básico do xogo, que non ten nada de saúde, nada de ataque, o máis básico do básico. Os Waddle Dees de Kirby a Terra Esquecida. Mira, aí tedes Waddle Dees. Pois sí. E nada máis, non teñen ninguna habilidade especial, non copias ninguna habilidade cando os tragas, é dicir, é o máis básico do básico. Pero son moi riquiños, son cadeliños. E hai que querelos. A verdade é que son tamén moi riquiños, sí, A Woofy. Por favor. E nada, estou aquí, bueno, vamos a seguir xa co momento preguntas e cousas que comentou o público ao final. Hai unha pregunta aquí off topic, logo retomamos, e que estou aquí vendo aí na cousiñas. Este xogo xa saiu outro día, efectivamente, que eu teño aquí esta tal. Primeiro comentaba por aquí unha persoa, pero que me vale a min agora para indagar nunha cousa que se nos gustan os xogos de Sonic, Duster 7 está preguntando. Que va? Non. No. No. Daqui, bueno, Lara, ti pode ser non irónico a resposta, porque tampouco sabemos. No, pero Non está podo pensando, dicir, espera, non podo dicir que non me gusten, pero probablemente a última vez que xoguei a un Sonic foi fará 30 anos. Entón, igual necesito... Pois xogaches o mellor Sonic, seguramente, porque xa o 3 ou algún anterior, así que non hai moito máis. Estou pensando, non hai cans antropomorfizados en Sonic, é raro, porque hai case todos os animais, gatos hai varios, e mamíferos varios en xeral, incluso mamíferos, pero cans, agora mesmo non... Aparte en Sonic é todo, non sei que, o animal, tal animal. Sonic, the Hedgehog, o ourizo. Blaze, the cat. Big, the cat. Tails, bueno, Tails, porque xa é Tails o apodo, non
Non, é o único que non, pero logo casi todos non sei que é o animal. Non hai non sei que de dog. Salvo no Sonic Forces que tienes un tutorial para facer o teu propio animal, que creo que aí sí que había can, pero non era ningún personaxe pechado oficial. Esa é unha pregunta. E logo comentaba por aquí fai un pouquiño comezo sobre inimigos, en este caso tampouco os culpa dos cans, que había os cans do Last of Us 2, non lembro se non tamén había destos. Os cans de Last of Us 2 dos malos, que todos teñen nome e unha relación cos seus amos. Que isto que son un mala xente de Naughty Dog, curiosamente, efectivamente, son quen fixo isto. Claro, que sinteste mal cando che ataca un can e teste que defender, pero non che queda outra, porque claro, aí os inimigos chámanse polo nome, aos cans tamén, entón claro, é que non estás matando NPCs que tal, senón estás xente que ten a súa vida, que se preocupa por non sei quen, polo nome. O sea, nese apartado o Last of Us 2 destrozate en moitos aspectos. O sea, eu do poucos xogos que dixen, non quero seguir facendo isto, que xa me está pasando mal. Tamén pasou co Elden Ring por outros motivos, pero bueno. Todo luego, un saúdo a Ángel Rez. E tamén nos comenta por aquí Farún o Head Over Heels, neste caso un xogo de microcomputadores, non sei se só de Spectrum, imagino que é algo máis, que é un xogo de quebracabezas onde un cans que saltaba moito resolve certos quebracabezas, outro que corre moitos e outros, bueno, que hai varios cans que teñen como diferentes habilidades que pode incluso sumarse para resolver varios puzzles. Entón, son tamén cans un pouco estilo gráfico Kirby, Ai, que riquillos. perspectiva isométrica. En fin, eso, algún vai empurrando cousas e máis, pero eso, son ese tipo de cans. Sí, un pouco... Porque me dis que son cans, porque... A ver, bueno, perdón, como no Kirby. Tamén como no Kirby algún deles. E nada, bueno, pois está tamén este xogo do 87, creo que wow. De Ocean Seron bien aí malo dato rapidamente. Na graciña Farún, que hai eso entre Farún e ás veces tamén bueno, hai un par de xente aquí que sempre nos sacan caí con cosas de microcomputadores que está ben chulas, que a mí se me escapan do radar moitas veces, tamén, pois esa cousa boa tamén facer aquí o podcast aquí con a xente que imos sumando. Por último, bien hai un comentario que non sei se quere decir algo, é un... Aquí non me sai nada. Bien, hai 1,50. A mí non me ven nada. Estou buscando aquí e non me sai nada de cans, pero igual senón que se sigan por aí. Claro, di aquí. Un é Head e outro é Heels. E ten patorras. Vale. Vale, agora entendo. Un é Head, estamos vendo a Head seguramente no directo, e despois Heels. Creo que nada máis, non sei se alguén se vos quedou no tinteiro algo, se quere repasar algo. Solo sai unha imaxe do can máis infame da historia dos videoxogos. Non sei que can estás falando, non sei a que te estás referindo. Noto risas aí. Espera, mira, ahora mismo, bueno, claro, non teño a mesma imaxe, senón Sara mismo está facendo a mesma pose que ese can. Estamos falando do can de Duck Hunt, efectivamente, en este caso, pois tamén con maltrato animal, outra vez. Maltrato animal sí que se maltrataba el a ti, queres decir. Exacto. Bueno, o pato tamén. Pois sí. Bueno, seguindo co do Hero Hills, eso, que decir ter cabeciña, os pés na terra. Bueno, pois os pés na terra tivemos hoxe aquí con moito canciño que estivo saindo aquí no recuncho. Deixei a música do Nintendogs soando e non a parei. Que canción está soando Nintendogs ahora? Estaba pensando, tío, está sonando unha canción de música clásica. Bueno, pois é moi canción de remato do podcast, así que pois con isto... Sí. Con isto... No, espérate que... Ah, non, estamos con jingles, ainda... No, acabou xusto agora, digo, mira, acabamos de facer un podcast no que dura a banda sonora do Nintendogs Chihuahua and Friends. Isto é moi importante. Nada, estivo guai o programa. No, cando un programa está ben é cando sincronizas todo o que precisas con a banda sonora adecuada e máis. Escoitache de algo? No, de Nintendogs Chihuahua. No. Pero, en fin,
Pois nada, Mallado, efectivamente, estamos aí un apertamento de Xandalf que andaba por aí, que creo que comentou algo el, que me sona que respondeu, bueno, non sei, se non que comenta así. Creo que reaccionou algunha cousa esta semana de cousas, pero que xa me misturo, claro, que hai tantas interaccións e demais aquí no Recuncho. Mira, xusto un que nos entrou agora durante o programa, que de Jorge Ninjiraut, repite, é o albóndiga do Fallout 4, así que tamén aí xa anotamos tamén un que nos entrou xusto agora, que isto está vivo o programa. Nada máis, por demais, lembretes varios. Mañá é o último día, mañá mércores, pois que estés en directo, último día no patreon.com/recunchogamer para votar polo vídeo do mes de abril. Así que hai empate agora mesmo, así que se alguén se quere facer Patreon e desfacer o empate, non sei por que xa para nada, de paso axudades un pouquinho a que sigamos aquí facendo cousiñas, vídeos e podcast e demais, e tamén quen está axudando a que fagamos máis podcast, cousiñas e máis, pois é a xente de Alita Comics, que xa sabedes que vostedes tamén na web alitacomics.com, se non vos quedan aí preto as tendas de Coruña e Santiago, pois eso, en alitacomics.com pois podedes pedir tamén eso, todo o catálogo, amplo catálogo que teñen de banda deseñada, de produtos de merchandising de anime, de videoxogos, tamén libros sobre videoxogos, en fin, que tedes aí tamén o amplo catálogo de cousas relacionadas ao mundo anime, manga e videoxogos, que moitas veces de libros de videoxogos temos falado uns cantos que ustedes por ali, así que repasad tamén algún sitio de libros, pillades ideas e ides para a web ou pides para algunhas das tendas que teñen en Santiago e Coruña. Nada máis, ata aquí o programa de hoxe. Anunciar tamén cousas de próximos vídeos que temos. O xoves, este xoves, imos ter na canal de YouTube, ainda que cadra aí xa que víspera de festivo para nós, pero bueno, imos ter na canal de YouTube entrevista con Sonia Méndez, directora do filme As Neves, que xa tedes en cines, por lo menos en Galicia, creo que será pola toda zona, igual non hai das neves, pero bueno, se tedes as neves por aí, aproveita que está ben bonitiña a película. Nada, falaremos con ela e xogaremos a uns cantos xogos sacados directamente do noso especial podcast de Vai Frío. Hai uns cantos xogos que utilizamos de aí. Nada, na seguinte semana pois estaremos xa intentando, aparte de sacar o podcast 69, que eso xa depende de Rita, o que queramos facer aí no 69. Tamén temos aí pendente o vídeo Super Mario Sunshine, que imos ver se dá saído, e tamén queremos facer un pequeno resumo da visita que imos facer por Retro Barcelona, que é a feira de retro, pois eso, que está en Barcelona, e iremos aí a ver unha serie de cousiñas, e creo que igual vémonos aí Sara de servidor, así que tamén sacamos aí algún postureo bonito recuncheiro. E nada máis, dito cal, imos poñer música de rematar, ca primeira do Nintendo outra vez, veña, vamos a facelo para que quede así todo ben. E nada máis, unha cousa que non anunciei. Pa semana que ven salo Hellblade 2. Estamos aí en proceso de tamén igual facer algunha cousiña con Hellblade 2, así que incluso con participantes que non aparecen tan habitualmente, non son os directos, senón con xente así máis de Recuncho. Entón, bueno, estade atentas tamén a @recunchogamer para saber que facemos con iso, pero bueno, nas próximas semanas haberá tamén contido do Hellblade 2 que creo que está no Game Pass, nada, daremos aí tamén un seguimento. Agora sí, graciñas Sara, graciñas Lara, outro martes máis. Nada, vémonos nos streamings. No, que están facendo saúdo mudo que queda moi ben para un podcast, pero parece que estou falando só, que se marcharon. Agora sí. Boa noite. Boa noite. Cuidade vos.